A ver, por todas é sabido que o galego e o portugués son a mesma lingua, pero entón, por que escribimos galego en español? Por que? Pois hoxe vamos a poñer resposta a todas estas preguntas, pero non sen antes animarvos a que vos suscribades e que lle dades un like moi grande a este vídeo, porque vos vai cambiar a vida. Vaya intro to xula, así que non esperábades, vaya intro fixen aí, calada boca, ese intro non había vos, Pois vamos a empezar así con algo de historia, con así uns referentes internacionais, para contextualizar un pouco a movida, vale? Por que escribimos como escribimos? Por que usamos este alfabeto? Por que usamos esta norma? Para que serve escribir? Para empezar esta narración argumentaria, vamos a principar co mellor estado que nunca existeu no planeta. A Unión Soviética! Chan, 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 charan, chan, chan, chan. E aínda que obxectivamente fixeron varias cuestionáveis decisións, sí que fixeron moi ben unha cousa que o Estado español nunca soubo facer: homoxenizar a súa cultura. Na Unión Soviética todos éramos irmáns proletarios, daba igual que foras mongol, eslavo, caucásico, ortodoxo, budista, musulmán, menos si es maricón que os popular. A pesar de que o ruso era a lingua franca de todas as repúblicas, obviamente cada repúblicas tiñan a súa lingua ou varias linguas oficiais. Pero todas esas linguas eran moi diversas e con sistemas de escritura moi distintos. Entón, que fixeron? Pois facer 30 versións do alfabeto cirílico. Aínda que este non se adaptara moi ben a moitas das linguas, pero yolo. Pois nos últimos anos, como que a maioría destas repúblicas ex-soviéticas xa non teñen a mellor relación con Rusia. E países como Uzbekistán e Kazakistán están cambiando os alfabetos das súas linguas ao latino. En Kazakistán isto aprobouse no 2017 e teñen plans para que a 2025 absolutamente todo este cambiado ao alfabeto latino. Desde documentos oficiais, sinais de tráfico, letreiros, todo! Cun orzamento estimado para isto de 600 millóns de dólares. Dos cais, o 90% están destinados a educar a poboación en como usar este alfabeto. A razón oficial é que os 42 caracteres que ten o alfabeto cirílico para representar esta lingua fana un pouco difícil para representar. Aínda que a razón oficial, como a todo, é moito máis complicado e ten diversos motivos sociais e políticos. Pero un dos máis importantes, supoño que é afastarse da área de influencia rusa e desligarse do seu pasado soviético. Falando de cambios de alfabetos e de linguas túrquicas, tampouco non podemos pasar por alto o caso de Turquía. Esta lingua escribíase ata os anos 20 co alfabeto árabe. Ata que Mustafa Kemal Atatürk, este señor, que é o pai da República Turca moderna, cambiou ao alfabeto latino, xa que na época soamente o 8% da xente sabía ler e escribir. Pero con isto tamén buscaba un distanciamento dos países árabes e un acercamento a Europa. Juntamos a Europa, todo o mundo quere vir a Europa. Por que será? Colonialismo! Que, por certo, estou farto da xente falando de linguas romances. Hai que falar máis de linguas túrquicas, que son moito máis interesantes. E se queredes aprender algo máis de linguas túrquicas, este tipo ten vídeos de diferentes falantes de linguas túrquicas comparando os similares que son. Obviamente, só escollen palabras que se saben que sí que se parecen, pero é interesante de todos xeitos. Outro caso de república ex-soviética é o caso de Tayikistán, onde non se fala unha lingua túrquica, senón que se fala, basicamente, farsi, ou persa, ou como querades chamar. A lingua oficial en Irán. Aínda que tivo moita influencia de linguas túrquicas e do ruso, pois por razóns obvias. O primeiro ministro Tayik, conoce un tipo que se chama Tariq, declarou recentemente que estaba estudando cambiar o alfabeto cirílico polo perso-arábico, ou sexa, a adaptación do alfabeto árabe ao persa, o que usan en Irán, Afganistán e Pakistán, pero que o farán cando o goberno crea que a xente Tayik está familiarizada co alfabeto persa. Non sei como pretenden que o fagan sen ningún recurso do goberno, máis alá el. Por certo, outro caso interesante dentro do círculo de influencia soviética é o caso de Mongolia. Por certo, se non sabedes, o meu país favorito do mundo, que leva tamén usando o alfabeto cirílico desde os anos 30. E tamén está voltando a cambiar ao alfabeto tradicional mongol.
O que tamén se fala na República de Kalmykia, en Rusia, a única república con maioría budista en Europa. Sabíades iso? Sabíades que en Rusia hai mongoles tamén? Pois mira, hechos están en Kalmykia. Visitade Kalmykia, que é un sitio moi interesante. Agora vamos un pouco máis ao sur, concretamente a Pakistán e a India. O urdu é a lingua franca de Pakistán, mentres que o hindi é a lingua franca do norte da India. Urdu e hindi son xeralmente clasificados como a mesma lingua, e sosteñen que son clasificadas como dúas linguas distintas por razóns políticas e religiosas. Mentres que o urdu é falado por falantes musulmáns usando o alfabeto persa-arábico para a escrita, o hindi é utilizado por falantes hinduistas utilizando o alfabeto de Bangari, utilizado originalmente para escribir o sánscrito. Isto resulta en que os falantes de urdu e hindi poden comunicarse oralmente, pero obviamente non saben os alfabetos das outras linguas e non poden lelo. Por último, na sección internacional temos o caso de Noruega. En Noruega también hay muchachitos que se pinchan en las venas. Foi o mellor disfraz das letras dos reintegrantes gallegueiros ever. Mira de pai, vai, que bonitos. En Noruega también hay muchachillos que se pinchan en las venas. En Noruega teñen dúas normas escritas oficiais, ou sexa, que teñen o que reintegracionismo reivindicaba, binormativismo. Unha é o bokmål, que significa literalmente lingua de libro, e é a norma herdada dos tempos de colonización danesa. E tamén teñen o nynorsk, que significa literalmente novo noruegués. Está feito en base á dialectoloxía noruega. Chegando ao que quería explicar neste vídeo, no caso da Galiza, a xente que coñecemos hoxe como do Rexurdimento, véxese Rosalía, Curros e Pondal, non tiña apenas coñecemento da literatura medieval galego-portuguesa. E cando se descubriron estes textos, pois bueno, xa tiñamos montada que se escribir portugués, que non sei canto... No século XIX, pouco a pouco, o galego volta de novo a ser escrito, aínda que xa usando a ortografía do castellano da época, a única que coñecen as figuras do Rexurdimento. Pero, ao chegar a Guerra Civil, pois xa se acabou esta bicoca, nada de escribir gallego e xa nos quitamos de males. A escribir español todo o mundo como Deus manda. Sabíades que a utilérrima lingua española está inventada por Cristo, era o que falaba Cristo. Durante o franquismo, os principais defensores da converxencia co portugués como Castelao están no exilio. Mais nos anos 70, coa esperanza de que un goberno democrático fará chegar o galego ensino, o debate sobre a norma ortográfica regresa con forza. Mais tarde, cando o Franco estaba a morrer e así, os gallegueiros que defendían o galego regionalista agrupáronse alrededor do Instituto Galego da Lingua. E, casualmente, moitos deles acabarían ostentando cargos políticos no Consello de Cultura, na RAC ou o presidente da Xunta con Alianza Popular, Fernández Albor, como lle gustaba ao réxime esta xente mansiña. E, para entender por que hoxe usamos esta norma, temos que falar do Decreto Valverde. O Decreto Filgueira impón a normativa actual, non consensuada, deixando fora a corrente reintegradora do galego na lusofonía. Pois chega un momento en que, claro, o poder político, encarnado polo PP, pola P primeiro, ainda a Alianza Popular nesa altura, un certo medo da deriva excesivamente lusófila que o seu ver. Que baseándose en perspectivas docentes, de que eran ambiguas, de que eran pouco claras para o ensino, pois automáticamente foron desautorizadas. Aínda con todo isto, as novas xeracións da época, a prol da reunificación ca norma portuguesa, agrupáronse alrededor de Carballo Caler, ao señor que lle dedicaron este ano as letras, e así, máis ou menos, converténdose este no primeiro catedrático de galego na Universidade de Santiago. Certo, e cantos de vos de chamades ao sitio onde se fala galego Galiza? Mirade que fácil é facer unha norma para unha lingua, e así. E alguén dixo, vamos a ver, quantos aquí dos presentes defenden a forma Galiza? Levantamos a mão 2 ou 3, e como levantaron a mão 7 ou 8 en contra, xa quedou a discusión así fechada, non houve discusión filolóxica ninguna, nada polo estilo. Neste contexto aparece a figura de Constantino García, moi aclamado polos estudosos de galego da época. O Constantino García o que fixo foi unha cousa, e é que chegou a Santiago, criou o Instituto da Lingua porque quería darse importancia dentro da romanista. Eu nunca lle ouvín a Constantino García falar galego. Ainda ninguén explicou como é posible
que nunha facultade onde hai un catedrático de lingua e literatura galega se pon ao fronte dun instituto académico e científico a un señor catedrático de filoloxía románica que non sabe falar ese idioma. Era asturiano e Constantino era dialectólogo. Entón trata de enviar a lingua galega pola dialectoloxía. Tendo en conta que este señor estaba ao mando, as cousas como que van empezando a ter sentido. Hoxe en día temos a xente dicindo que o galego non é un idioma coexivo por como lle chaman as xouvas na súa vila, ou por se din gato ou jato. Entón, cal foi o propósito último da norma que utilizamos hoxe en día? Pois que non moleste a hora de aprender o idioma de verdade. A proposta dunha acentuación á portuguesa foi fortemente discutida por algúns membros da comisión, entre os quais, e de maneira notável, a do profesor Figueira Valverde, que non quería innovación nese sentido que dificultasen a aprendizaxe da lingua castellana. Pero a ver, se os académicos do galego da época estaban a prol de respetar a historia e a tradición do galego en consonancia co portugués, como é que se aprobou escribir galego en español? Argallou para que pudesen votar xente non académica nesta historia. E iso foi unha manobra de Piñeiro, para que conseguir que as normas foron as que son e non as que houvesen saído da academia estrictamente. No lusismo había moita dispersión, era a miña posición. Finalmente, como se retrasaba Filgueira Valverde, eu dixenlle un día, e dixenlle, bueno, pois xa subo eu isto, e vamos a redactarnos o decreto. I don't know, I have no idea, this shit happens, nobody can control that. Esta é unha valoración persoal, pero eu creo que esta xente o que tiña era máis medo de que a cultura e lingua galega se diferenciara excesivamente do español que de probar unha norma coherente co idioma. Mais ben alimentar a visión do galego como un residuo regional do que puido ser unha cultura lexítima. A vos que vos parece? Deixademe as vosas impresións por aquí abaixo, é así. Por que escrevemos o galego con ortografía do español e non con ortografía que é a propia histórica e a que sería natural que é a que hoxe escreve o portugués? Este é o inicio. Pois a ver, en resumo, que aprendemos hoxe? Hai nese examen fazum, que se escreve como diga o máis grande, como diga o que manda. Que ás veces unha remodelación non ven mal. Que botar un ollo á historia, á tradición e a outros casos semellantes nunca está de máis. E que escribimos galego en español para que non estorbe ao aprendizaxe do español. Condensando o aínda mellor, nada do que experimentamos no mundo é por casualidade, e todo ten razón. Xeralmente para favorecer a visión da xente que toma esas decisións. E se queredes ver o documentario onde se aquellas declaracións, chámase Decreto Valverde, e deixo por aquí, por arriba, na descripción, e así, vale? Xa non vos molesto máis. Mirade cousas e lede cousas en portugués, e así. Que despois ides a Portugal ou a Brasil ou así, e decides que non se entende nada, que son idiomas distintos. Habíavos que ver o ben que entendíades a unha andaluza ou unha argentina se nunca escoitaredes a ninguén da lá, Dun lado, evidentemente, nos podemos ir derivando cara a unha castelinización progresiva. Hoxe creo que, desde a outra parte, hubiéramos ido máis rápido hacia un abandono social do galego do que se produceu hoxe. Compartide, suscribidevos e así, abores e así. Well, that was a long one, huh?